O turismo leva sendo unha realidade no campo intelectual e académico galegos desde hai máis dun século. Xa desde comezos do século XX, algúns sectores regionalistas ou nacionalistas tentaban encontrar no turismo a solución para os problemas de desenvolvemento do país. Con todo, para encontrarmos unha turismoloxía moderna con abordaxes interdisciplinares desde a xeografía, desde a socioloxía ou desde o patrimonio, tenemos que esperar até finais do século XX. Os grandes anos xacobeus e o turismo de masas non obrigaban a reformular os focos e as temáticas do debate. Co texto que tiven a sorte de escrever para o volume Tourists Go Home de A Través Editora, viso facer un percurso por diferentes olladas, por diferentes voces, en relación co turismo, con certas dinámicas concretas dentro do turismo, para podermos dispor de ferramentas, de dados, que nos permitan levar a cabo un debate moito máis sosegado, tamén moito mellor informado, e que tamén poidamos con ler elevar tamén as nosas olladas críticas para o turismo con outras metodoloxías e ferramentas. Moito obrigado.